El alcalde de Ourense, Francisco Rodríguez, recalcó esta mañana que la aprobación definitiva del proyecto de urbanización de la finca Santa Marina es un paso más en una inversión que cambiará una parte de la ciudad. Que esta zona creo que vai ter unha proyección de nova centralidade de cara ao futuro moi importante, sobre todo pensando que ademais vai entroncar con esa nova ronda Boulevard que nos vai nacer coa 525, e creo que vai determinar unha zona céntrica moi importante, creo que a máis potente a corto plazo. Aparte do que van a significar as zonas verdes que se van a xenerar ali, zonas de ocio, de disfrute, de paseo, eu creo que ten connotacións moi importantes do punto de vista social, do punto de vista económico e do punto de vista de desarrollo de todo o que é ese ámbito da parte sureste da cidade. También habló Francisco Rodríguez de la concesión del servicio de limpieza. Destacó su transparencia y la presencia por primera vez de un representante de la oposición en la mesa de contratación. Fai 2 días se presentaron os informes técnicos, preceptivos, técnicos e económicos, non? Entonces a mesa do outro día simplemente foi para o mesmo espírito que hasta de agora, de consenso, entendemento, de decir, bueno, e agora como vamos a analizar estes informes e a documentación. Pues, o que se trasladou foi que durante os próximos días toda a documentación está a servicio de todos os membros da mesa, todos os informes que ademais se van a dar fotocopiados, tamén nos decidimos ali, ainda que non era obligatorio, nin habitual, pero para que permita con máis tranquilidade pues, estudiar todos estes informes pues, durante o que queda do mes de agosto, se vai falta unha semana máis, tamén para que todos teñan a maior información. E incluso, antes de reunirse a mesa para unha posible adxudicación provisional, pues, vamos ter reunión cos técnicos para que unha vez que nós da mesa teñamos analizado, valorado, estudiado, pues el nos podan explicar cualquier duda que surxa. E unha vez pasado eso, sí que xa habrá a reunión da mesa, supoño que para o que ten que ser a adxudicación provisional. Por último, el regidor de Ourense se refirió al botellón. Dijo que es un problema que comenzó antes de que él fuese alcalde y que el PP durante sus años de gobierno no tomó ninguna medida. También anunció la puesta en marcha de una mesa sectorial en el mes de septiembre para abordar este problema y darle solución antes de final de año. O botellón, hasta onde eu sei, a riesgo que está equivocado, e non ustedes me corrixen, non se iniciou fai 2 anos, porque eu son alcalde. Eu recordo o botellón antes de fai 2 anos. E o Partido Popular gobernaba aquí durante 12 anos e houve realmente grandes e graves problemas co botellón ourense e o Partido Popular non tomou ninguna decisión, que eu sepa, ninguna. E se ten esas medidas máxicas, pois lamento que non houberan feito ou que me digan cuáles son. Eu espero que a partir de septiembre, efectivamente, vamos a poñer todas as medidas, traballando conjuntamente coa Asociación de Goberno, traballando cos representantes dos xóvenes, traballando con tantos veciñais, con todo o mundo, para encontrar solucións. Eu que dixen outro día, repitouse, que mientras non encontremos solución, que non é fácil, vamos a intentar que donde estén actuando ahora mismo, que sejamos capaces de garantir os dereitos dos cidadanos. Como? Pois, máis presencia policial, máis delimitación, máis compromiso de que as huellas que queden aí dos efectos do botellón non existan para outro día, etc. Espero que neste último trimestre fagamos un esforzo entre todos de encontrar unha solución ao botellón, porque nos preocupa